Bueno, bos días. Seguimos entón coa seguinte mesa que se titula Un territorio de patrimonios, novas miradas e novos axentes. A primeira parte do título cúmplese sobradamente, como decía Manuel Chaín. Estamos nun territorio de múltiples patrimonios naturais, culturais, inmateriais que fan esta complexidade da Ribeira Sacra. Novas miradas e novos axentes, penso que tamén son porque, ainda que os que andamos por aquí estivemos outras veces, hai novas perspectivas e novas miradas sobre o espacio de Ribeira Sacra. Acompáñame na mesa Sandra Quintáns Vázquez, que é directora territorial de Cultura na provincia de Ourense, Paloma Vázquez, que é a xefa de área de turismo en Lugo, e Xosé Gago, que é xestor de patrimonio e que nos últimos tempos encarga da participación dentro da candidatura de Ribeira Sacra. A idea é que eles fagan unha primeira intervención sobre os temas que tratamos hoxe aquí, despois darelles o turno de palabra por si se queren facer preguntas cruzadas ou comentarios sobre cada un de vos que irades comentar, e a idea é que nos quede tempo para que a xente que está presente ou os que están en digital nos podan facer preguntas a cada un de vos ou cousas que na mesa podamos contestar. Entonces, seguindo con esta presentación, patrimonios naturais, culturais e materiais, novas miradas, novos axentes, nova mirada é para a nosa de Sandra, que se incorpora a esta mesa hoxe. Ela, como directora territorial de Cultura en Ourense, ten seguro referencias de que veu pasando coa candidatura nos últimos anos, pero tamén me interesa outra perspectiva porque ela é ademais alcaldesa do Concello de Bande, e esa doble visión como xestora pública, tanto do ámbito provincial como do ámbito local, que nos poda axudar a entender como ves eses patrimonios da Ribeira Sacra, e ti que nos observas desde o lado ourensán esta construcción da candidatura destes últimos anos. Bueno, pois, antes de nada, moitísimas gracias, Mario, e ao foro por invitarme a estar aquí en representación da provincia de Ourense, non? Bueno, pois está claro que a candidatura da Ribeira Sacra pois está supondo unha gran transformación de todo o territorio, pero non simplemente do territorio dos 26 concellos ou da provincia de Lugo e Ourense, senón creo que hai que entendelo moito máis alá, non? É algo positivo para toda a comunidade galega. Creo que a Ribeira Sacra é ese símbolo do noso patrimonio cultural e, sobre todo, da nosa paisaxe máis significativa, desas ribeiras do Miño e do Sil, desa forza da auga. E, polo tanto, pois, eu creo que debemos de entendelo todos como algo propio, non? Algo que veu a dar exemplo aos demais, eu creo que antes se falaba aquí, o decía Chaín, é que creo que uniu a toda unha comunidade, a toda a veciñanza, as administracións públicas e privadas en traballar a prol dun ben común, non? E, sobre todo, de sentirse orgullosos do seu territorio e de que lle dé esa identidade propia a toda a provincia de Lugo, de Ourense e de Galicia, non? Desde ese balcón ourensán, ti que levas xa uns anos nestas responsabilidades, como ves esta evolución dos distintos pasos da candidatura, desde que facemos a declaración de paisaxe cultural tan singular, aínda que xa sei que está informado desde servicios centrais, non desde a provincia, pero si sodes conscientes de todo eso, este movimento que tamén suxeriu en algún momento Manuel Chaín no inicio, esta relación de patrimonio e turismo do que nos falará despois Paloma, si esta valorización patrimonial ou esta declaración ves que lle dá unhas características senlleiras a este territorio, o espacio Ribeira Sacra do que estamos a falar.
Si, lóxicamente, a candidatura supón unha transformación constante do que é este territorio, non? No ámbito cultural e patrimonial, trouxo avances significativos a hora de valorizar o territorio e desa concienciación de ver o patrimonio, tanto a riqueza do seu patrimonio, tanto cultural, material como inmaterial, e esa necesidade de preservalo sempre desde unha mirada tamén contemporánea, non? Bueno, pois hai que ver o esforzo das grandes e das administracións todas para revalorizar todo o noso patrimonio arquitectónico e paisaxístico, non? Nesas rehabilitacións dos mosteiros, das iglesias, desa paisaxe cultural, sobre todo relacionada ca viticultura das terrazas, non? Polo tanto, eu creo que unha gran transformación para este territorio, que moitas veces o vemos como grandes inversións, pero eu creo que significa moito máis ca eso, significa ver o pasado con outra ollada de futuro, non? Nos últimos anos, acompañando a candidatura, tamén se acompañou o crecemento do concepto Ribeira Sacra. Nos manexamos ahora un concepto que chamamos para a candidatura, que é o que pasa ao redor máis aló dos esforzos da candidatura. Ti seguro que lembras que cando Ribeira Sacra nace, non temos a Alexandra pola sala, eran un número de concellos, pero ese número incrementouse porque cada vez máis xente quere ser Ribeira Sacra. Como alcaldesa de Bande tes envexa de Ribeira Sacra, gustaríache como se ve iso? Envexa, pero envexa positiva, non? Que non vai a querer traballar nun territorio con tanta personalidade e con tanto potencial, non? Pero eu creo que fora de que seamos ou non dos territorios dos 26 concellos da Ribeira Sacra, creo que debemos de velo como algo noso, como algo da comunidade toda galega, porque eu creo que a Ribeira Sacra xa está dentro da alma de Galicia e, polo tanto, creo que debemos sentirnos todos orgullosos de sentilo como noso. Moi ben, gracias, Sandra. Imos agora coa parte da poboación local. Xosé Gago leva traballando xa un tempo en todo isto, entonces Xosé xa directamente falamos de territorio de patrimonios, novas miradas e novos axentes, como axente de participación, como ves a evolución destes últimos tempos relacionados coa participación dentro da candidatura e na creación deste elemento superior que é para a candidatura, todo este interés por Ribeira Sacra, como percibes ti que traballas a diario con eles? Sí, eu, bueno, como ben dicía antes Chaín tamén, non? É un proceso longo, un proceso maratoniano, non? No que, bueno, pois se van solapando eventos, e é certo que a candidatura non é allea á actualidade e digamos, os sucesos que se van acumulando ao longo dos anos. Eu coido que empezamos tamén co proceso de participación. O ano pasado houve un elemento que marcou enormemente o devalar desta participación e as opinións vertidas, que foi a crise vitivinícola. Temos hoxe aquí tamén o presidente do Consello Regulador, do mesmo xeito que este ano estivo moi marcado, evidentemente, polo tema dos lumes que aconteceron cara ao final do verán e que a moitas persoas se lles pararon eses lumes diante das casas ou diante dos viñedos, non? É dicir, cando falamos de que, e acertadamente comentaba Chaín, de que hai un apoio por parte da cidadanía, eu percibo que hai ese apoio á candidatura, pero tal e como se reflexou na declaración do Consello de Parroquias, que vamos falar agora un poquinho máis adiante, é un apoio condicionado e é un apoio no que se introducen, digamos, unha serie de deberes para a administración para que exista esa capacidade por parte da administración de converter a candidatura e a posterior declaración nunha ferramenta que poda estar ao servicio da cidadanía e de solucionar problemáticas que existen no día a día das persoas que habitamos este territorio. Entón, bueno, eu por resumir un pouquiño, moitas das persoas que estades aquí ou que nos están seguindo a través das redes, o que se fixo ao longo deste tempo de candidatura foi un proceso participativo cunhas xuntanzas abertas que intentamos repartir do mellor xeito posible
ao longo do territorio, nas que calquera persoa asistente pois, podía reflexar a súa opinión sobre a candidatura. Con todas estas opinións convocouse a final do ano pasado o Consello de Parroquias, non? Que era xa, digamos, o ente administrativo ou o ente institucional, por así dicilo, creado para que as 75 parroquias afectadas directamente pola declaración puderan ter un representante que expresase a súa opinión e que se elaborase, digamos, durante ese Consello unha declaración. A partir de aí, bueno, máis adiante, como ben sabe Mario, no Comisión Interdepartamental, esta cidadanía vai estar representada a través da escolla de 7 representantes que formarán parte desa comisión, pois conxuntamente coa Xunta, co Ministerio, as súas deputacións e representacións das alcaldías, non? A declaración, bueno, pois, está disponible xa na web da propia candidatura. Elaboramos esta publicación, non sei se tedes por aí a imaxe, perfecto. Bueno, aí vedes un pouco imaxes destas xuntanzas, pero, bueno, o que me interesaba, a declaración tedela incluída neste volume que se vai presentar nas próximas semanas, que vai estar totalmente disponible para a cidadanía, xa o está a través da web, a declaración pois, na que se incide nunha serie de puntos, pero, bueno, quería determe un pouquiño nesta parte central, non? Porque, bueno, un dos detonantes que empregamos durante estas xuntanzas participativas foi a de preguntar ás persoas que asistían cal era o elemento patrimonial das súas aldeas, das súas parroquias, que eles destacarían e que non lles gustaría baixo ningún concepto que se perdera, non? Entón, estas respostas son moi útiles para nós, para entender cal é o concepto de patrimonio que se ten dende o propio territorio, non? Bueno, pois temos algún exemplo como Paloma da Cova, que falaba das fontes, pero falando das fontes falaba da degradación do territorio tamén e de como esa fonte, cando era ela nena, tiña digamos, un chorro que saía a cachón e agora é un fío, non? Porque, digamos que as hortas e todos os elementos que había pola parte superior da fonte, pois hoxe en día están a piñeiro, non? Entón hai esa absorción de tal, pois Rosa do Couto, de Castro Caldelas, Suso, e quería chegar, non por non mencionar o resto, Ángel da Lamiña, da parroquia de Celaguantes, na Peroxa, porque ele asistiu a estas xuntanzas participativas, non existía asociación veciñal, bueno, pois el comentaba mejor, pois non sei se debo estar aquí ou non, porque tal, e, bueno, as xuntanzas evidentemente eran abertas. A raíz de todo este proceso participativo, Ángel fundou a asociación veciñal de Celaguantes, na Peroxa, dende que a fundou hai un par de meses, pois se realizaron varias actividades comunitarias, culturais, andainas, actividades bueno, pois que teñan que ver co medio ambiente, etcétera, etcétera, e están irmandados coa parroquia de Temes, que é a parroquia coa que lindan. Entón estamos falando de 2 parroquias, pero que estamos a falar ademais de 2 concellos e de 2 provincias, non? E eu creo que este proxecto conxunto de Temes e Celaguantes representa moi ben o que significa esta idea da Ribeira Sacra e da candidatura, na que, bueno, pois precisamente temos aquí as 2 provincias tamén representadas, vemos os ríos ou vemos as fronteiras máis como elementos que nos poden unir que como elementos que nos poden distanciar, non? Para, digamos, afianzar esta idea, o próximo, aproveito xa para facer un poquinho de promo, e se me pasades a imaxe, porfi, temos o día 9 unha actividade en Temes e Celaguantes, na que vamos partir da igrexa de Temes, na que aparte existe un sartego paleocristiano importantísimo. Mario sabe moito dese lugar porque foi el que fixo a restauración desa igrexa, e dende Temes iremos cara a Celaguantes. En Celaguantes visitaremos tamén a igrexa. Todo isto porque, bueno, dentro do proceso participativo encargamos a Carlos Vázquez de Tempos, da empresa Tempos de Arqueoloxía, fixo un estudo destas 2 parroquias, un estudo histórico, un baleirado documental, etcétera, etcétera. Entón a idea é poñer no display para a veciñanza as cousas que el puido atopar nos libros e na documentación para contrastalas ou complementalas cos coñecementos que teñen pois, os propios veciños e veciñas do seu territorio, non? Entón que se produza ese intercambio de saberes e, bueno, pois estamos xa prácticamente na época dos magostos, a idea é o chegar pois facer unha foliadiña con un vermú, un xantar comunitario, asar unhas castañas e, bueno, pois disfrutar do patrimonio en comunidade bueno, pois deste xeito, non? Entón, bueno, eu creo que esta actividade é un pouco exemplo do que se busca co proceso participativo, non? De crear
ou de aunar ou de dar as ferramentas, que é o que temos que facer dende a administración e as comunidades locais para que se empoderen na xestión do seu propio patrimonio. E, perdón, se me estendí un poquinho máis do que pensabas, Mario. Nada. Está perfecto, ademais é un exemplo moi chulo ese que presentas, que ao redor da candidatura se podan primeiro dar pasos desde os propios veciños que se animen a tomar un papel activo. Eu penso que iso é fundamental. Segundo, que se salten as barreiras provinciais, de ríos, de todo. Ademais, Peares é un sitio máxico por esa complexidade, nos chamámoslle o Envigo da Ribeira Sacra, que o Envigo ahora empece a coserse, está moi ben. Respecto de temas, hai moitos máis expertos, son traballos de fai moitos anos, cando na exposición Galicia no tempo houve que desmontar esa peza senlleira que estaba no Arco Triunfal. Hai outros expertos, xa sabes, Manuel Castiñeiras e outros que teñen unha historia de Igrexa, incluso para a candidatura, non só para a Igrexa polo seu valor en sí, sino pola posición, a relación coa auga, cos ríos, eses valores. Eu volvo a outra cosa que dixeche antes, tamén volvéndonos a poñer globais, o problema do viño e o problema dos lumes tamén é global, non é só o noso. Pedir que a candidatura resolva problemas globais, o mellor é pedir moito. Volvo ao final de Manuel Chaín, a candidatura é conseguir o maior recoñecemento patrimonial a nivel global, que debería facer que o Estado español, a Xunta de Galicia, tiveran en conta esa singularidade para que esa relación equilibrada entre vida, desenvolvemento e conservación se produza, que un pouco é esta representación patrimonio, turismo, veciños, e esa debería ser un pouco, quizás, a liña forza. Temos un recoñecemento extraordinario, xa non lo demos a nos mesmos coa declaración de Vic. A Declaración de Patrimonio Mundial debería axudar a dar novas ideas, novas solucións ao viño, aos lumes, etc. Pero, sigamos agora, falamos de patrimonio, falamos de veciños, e falamos dunha das consecuencias do atractivo dese patrimonio e da actividade que xeran os veciños, porque son os veciños os que crean a oferta turística. Entonces, a Paloma, eu quería preguntarlle eso, como ves o turismo na Ribeira Sacra na actualidade? Xa che fago as preguntas todas, que tes boa memoria. Como evolucionou nestes últimos anos, que ti tes esa memoria, como estaba a Ribeira Sacra antes, como está ahora, que perspectivas ou desafíos ves na actividade turística neste territorio, que para moita xente é un modelo fora de aquí e fora de nós de como se fai un turismo nun entorno rural ou de interior, non? Sí. Lembraste das preguntas? Se non, repito. Empezou polo principio, sí. Eu douche 10 minutos como eles. Nada. Ben, pois, moitas grazas por convidarme. En principio era o plan B, porque tiña que estar Alexandra hoxe aquí, pero levamos moitos anos colaborando, traballando xuntas e conocéndonos moi ben. Pois, como teño a memoria histórica, lembro hai 20 anos, cando se creou o Consorcio Ribeira Sacra, no Hotel Porta do Carmen, en Santiago, cos alcaldes de, creo que eran 16 concellos, 2 provincias, 2 diputacións, todos os colores, concellos grandes, pequenos, con moito presuposto, con pouco, e mirándose todos de refilón, non moi ben. Era unha condición imprescindible para recibir os cartos do plan de dinamización a constitución do consorcio, pero eu, gracias a Deus, equivoqueime porque pensei que cando se acabasen os cartos acababa o consorcio. Pero, grazas a unha boa intervención tanto de presidencia do consorcio como de xerencia, arrancou. E arrancou tamén que vemos que agora xa son moitos máis os concellos que se queren, o sea, que se foron unindo a Ribeira Sacra e outros que pretenden porque ven os beneficios de pertencer a Ribeira Sacra. O que se fixo foi decir, pois, que temos en común entre todos estes concellos? Porque administrativamente nada, pero era o paisaxe, era a cultura do viño, a cultura do románico, todas as cousas, quizáis, pois tamén que, dende o punto de vista turístico, pois é un produto que é unha xoia. O sea, porque temos un territorio que é amplo, que é complexo, que é moitas veces difuso, pero que ten unha unidade de un... A mí non me gusta nada a palabra produto turístico, pero sí dunha imaxe turística moi reconocible. En moitos foros que participo en outros sitios,
a Ribeira Sacra é un modelo de xestión turística, pois porque o xeodestino como tal funciona ben, se fan, creo que cousas con sentido, se plantexan actividades para divulgar, para coñecer, para promocionar con moita calidade, sen perder a escala, que creo que o que nos ten que guiar é levándonos á palabra que xa casi perde sentido de tanto utilizarla, que é a sustentabilidade. A evolución que foi marcándose estes 20 anos, pois é un crecemento constante. Gracias a Deus non podo encender o ordenador e non podo marear con datos, cifras e porcentaxes, que isto é como as colonias, cando cheiras tres xa non entendes nada. Pero sí que se ve que a curva tanto de número de visitantes como pernoctas é ascendente, lixeramente ascendente dende hai 20 anos. Como baixón evidente, claro, do 2020, é unha recuperación milagrosa, excepcional, porque o que se ofrecía en Ribeira Sacra era xusto o que nese momento se demandaba, que era un turismo de pequenos espazos, moi individual, nada de grandes resorts, sino aloxamentos pequenos, con visitas moi esparcidas. Era xusto o que se estaba a demandar. Entón, por iso, creo que en Ribeira Sacra recuperouse moi ben. O ano pasado se superaron as 300.000 pernoctas en un ano. Pero dices, vale, eso, a hablar de cantidade en Ribeira Sacra tampouco me interesa moito, non? Non queremos ir a grandes cifras, nin batir récords ano tras ano, pero se superaron por 5.000. A mí o punto que me interesa é ese crecimento constante, pero moderado, non aí desmadrado, porque iso é cando se producen os problemas coa población local, cando se pode haber os riscos que non queremos que aquí chegue. Aquí tamén hai unhas limitacións por tipo de aloxamento, por accesibilidade a moitos sitios, por conectividade, que é un problema fundamental en toda a Ribeira Sacra. Entón, eso xa limita dun xeito natural os grandes grupos ao turismo que non queremos en ningún sitio. A foto fixa de hoxe é boa, non temos por que avergonzarnos de decir que algunha cousa creo que é boa, que ten que mellorar. Por suposto, marxen de mellora sempre hai. Ameazas tamén. Pola parte que a mí me corresponde da Administración Turística, que levo, dende a provincia levamos a parte de ordenación, de control de aloxamentos, de restauración e todo isto, de cara ao futuro o que vexo, a necesidade de complementar e de ter unha oferta gastronómica mellor, que para mí creo que todavía hai marxen de mellora grande, e por outra, que estamos xa traballando nelo, é o control das vivendas de uso turístico, que ten unha parte boa e ten outra parte mala. Temos que intentar eliminar a mala e potenciar a boa, que xa entraremos, porque como eso sempre é materia de discusión, xa entraremos máis adiante. Pero empezamos así. Non consumo. Grazas, porque ademais moi breve. Eu quería vos facer unha pregunta a cada un dos tres, aparte de que vos podades facer preguntas cruzadas ou comentadas, intentando ser rigurosos coa proposta que nos poñen. Vou vos dar un pouco de tempo, que vou contando outra cousa polo camiño. Si me podedes decir cada un, aí temos visións diversas, Ourense, Lugo, un habitante local, aínda que extremeiro, un novo patrimonio que aflorara nestes últimos tempos pola vosa cabeza. Xosé Gago ten moitos na cabeza gracias ao traballo cos veciños e veciñas, pero seguramente para vos hai algún patrimonio singular ou característico da Ribeira Sacra, porque non vivides aquí, ainda que vides moito. Si hai algunha nova mirada de Ribeira Sacra que agromara cos últimos eventos, porque aquí pasan cousas todos os días, vamos a ver nas mesas seguintes, temos novas ideas, novos museos, novas propostas de interpretación ambiental, un novo viño cada semana, sino que nos diga o presidente da DO, unha nova forma de facer queixo, unha nova forma de aproveitar recursos. Entón, se hai algunha nova mirada que teñades na cabeza e algún novo axente. Eu, digo por min, todas as semanas descubro novas ideas e novos proxectos na Ribeira Sacra, super interesantes, que nos confirman que estamos
traballando nun bon sitio, etc. Entonces, ide pensando, mentras os dou uns segundos, novo patrimonio, que vexades, unha nova mirada, e se hai algún novo axente, o que queirades de Ribeira Sacra. E mentras o pensades, deuvos uns minutos, eu fago tempo, dicindo que de turismo vai haber unha mesa posterior ás 5:30 da tarde na que se falará sobre estrategias turísticas e desenvolvemento do territorio. Tamén falar de que parece que o turismo é a forma máis fácil de monetizar o éxito, o pulo que adquire un territorio. En Ribeira Sacra é evidente, hai que lembrar que cando se fixo este parador naide daba un peso por él, houve que convencer o ministro Gómez Navarro porque senón era imposible, que pintaba un parador en Monforte, para que o querían, e xa non vos digo nada de Santo Estevo, que estábamos tolos cando se nos ocurriu que en Santo Estevo había que facer un parador. Entonces, non perdamos a memoria. E a segunda cousa, cando tamén se fala de impacto e demais, aínda que teñamos puntos de conflicto, temas de mobilidade, as boots, etc., lembrade que estamos en 0,57 turistas por hectárea e ano. Volvo a insistir, 0,57 turistas por hectárea e ano no espacio protegido, sigue sendo unha cifra, penso todavía, que se pode manexar e que se pode mellorar. Eso sí, non hai que dormir nos laureles, e como ben decía Paloma, tema de boots, temas de mobilidade e outros, e deso seguramente nos fala Alexandra esta tarde. Volvo á miña pregunta, quen quere empezar, un novo patrimonio, unha nova mirada, un novo axente. Sandra, veña. Eu non me deu tempo para... A ver, eu creo que se algo trouxo a candidatura da Ribeira Sacra é que esa facilidade para reinventarse, non? E para descubrir novas propostas e poder innovar, non? Pero se me preguntas algún patrimonio novo, pois agora mesmo non che sabría dicir. Eu creo que por excelencia é a paisaxe e o patrimonio arquitectónico, non? Pero, bueno, eu creo que seguramente algún haberá, non sei se os meus compañeiros teñen ese punto de vista, e, bueno, pois eu creo que seguramente haxa cada vez máis para descubrir un novo patrimonio, seguro. Quedo de reinventarse, me parece moi apropiado. Paloma? Pois, facendo memoria histórica tamén, recordo cando viña aquí de estudiante, o que viñamos a ver era única e exclusivamente románico. Despois, xa empezaba a interesar as adegas. Bueno, máis cousas, simplificando. E agora, para mí, quizá o último descubrimento son os concertos. Un espazo fascinante para pequenos concertos. E creo que se están a facer en distintos sitios, aproveitando a paisaxe, a orografía, as instalacións, non macroconcertos, sino concertos pequenos, íntimos, de distintos tipos de música que son fascinantes e que non se pode facer en outro sitio. Carlos, isto non estaba amañado, saliu natural, non estaba previsto. Non. Vale. De verdad. Xosé? Vale, pois... Sí, eu, como novos axentes, pois, bueno, xa destacamos antes a Ángel, non? E, bueno, creo que tamén esta idea de que asociacións xa preexistentes, é dicir, que ás veces centrámonos moito na novidade, pero creo que hai que reivindicar pois, tamén o traballo de asociacións que teñen moitísima trayectoria no territorio, como poden ser o Colado do Vento, Segredos de Pantón ou Ouro do Sil na banda ourensá, non? Pero sí, eu creo que a nova perspectiva é precisamente o cambio que está a ver dende a administración nos últimos anos. Eu creo que a candidatura está sendo un exemplo neso, de tratar de establecer un diálogo maior e un traballo moito máis conxunto coas asociacións locais, non? Isto forma parte da nova perspectiva e isto xenera, a súa vez, novos axentes. Antes falaba de Ángel, gustame tamén moito falar de Laura de Castro Caldelas, que estivo outro día con nós, que ten un proxecto maravilloso que a memoria recorda, non? Naquela, bueno, pues, a zona de Castro Caldelas, a Teixeira, pois, ten recuperado a partir de conversas coa veciñanza pois, moitos temas que teñen que ver pois, cos fuxidos, con Mario de Langullo especificamente, etcétera, etcétera. Pero, sobre todo, eu creo que o novo patrimonio que se está xerando a partir desta nova perspectiva e destes novos axentes ten que ver pois, con ese patrimonio íntimo, con ese patrimonio emocional,
que o que vemos un pouco na publicación de Somos Patrimonio, non? Que quero dicir que está moi guai os grandes mosteiros barrocos, pero tamén teñen unha importancia, seguramente para a poboación maior, esas pequenas fontes, eses pequenos lavadoiros, eses lugares onde se facía a comunidade, non? E onde, bueno, pois a cultura tradicional da que falaba antes Chaín tamén ten presenza e ten sentido, non? Nese sentido, falabades tamén dos espazos para concertos, non? E, bueno, pois hai unha oferta como pode ser a do 17 grados, non? Pois de concertos moi coidados, digamos, sempre pois a nivel técnico maravillosos, non? E moi ben programados, pero tamén quedarnos con eses outros pequenos concertos que poden ser pois, as foliadas como a que vai haber en Celaguantes, co grupo Ministreles, non? E, digamos, con eses concertos e esas músicas compartidas que veñen máis da comunidade, non? E por abrir outro melón, Mario, se che parece ben, comentar, bueno, xa que saiu o tema das vivendas turísticas, non? E como exemplo de para que sirven os procesos participativos, pois foi algo tamén do que se falou na declaración do Consello de Parroquias, e, bueno, o que se indicou nese momento, comento xa para que conste, que debe haber unha regulación específica para a Ribeira Sacra na que se tipifiquen criterios de concesión de licenzas. Neste sentido, pedimos ao Consorcio de Turismo Ribeira Sacra que presione os concellos, que son os que teñen realmente potestade, sobre esta necesidade articulando esta normativa, non? Entón, quero dicir que moitas das problemáticas ou moitos dos temas a nivel turístico de masificación que non é tal ou de problemas que pode haber de comunicación, a comunidade local é consciente deles e están aquí reflexados e aquí vos entregamos este documento tamén para que poñades as ferramentas. Moi ben, gracias, José. Non sei se temos xa algunha pregunta ou consulta digital, se queredes facernos chegar algunha. Mentras aparecen esas preguntas digitais, comentar, por exemplo, deso que nos acaba de decir Xosé Gago de esa regulación, bueno, a mellor o conta despois Alexandra, xa hai unha recomendación feita por concellos, para cada concello, sobre o tema das BUTs. Sabedes que para actuar nese campo as ordenanzas municipais declaráronse manifestamente incompetentes, e se os concellos queren tomar medidas teñen que actuar dende a normativa urbanística de tal xeito que o Consorcio ten analizado todas as normativas urbanísticas de todos os concellos do seu destino e hai unha proposta ad hoc para cada concello para, si se quere, poder actuar. É certo que hai moitas diferencias según os concellos, en número, en crecemento. Bueno, ese estudio xa supoño que o comentará Alexandra, pero penso que estamos todos de acordo que para evitar futuros problemas é mellor actuar con tempo. E se o Consorcio Turístico de Ribeira Sacra foi un modelo en creación e desenvolvemento, tamén debería ser en ordenación, en cuidado, para seguir estando nesas condicións. Eu quería vos ahora propoñer outra cuestión que xa que estades aquí, é o momento de pedir algo. Cada un aos vosos. Ti, no campo do patrimonio, no campo da cultura, que pedirías, porque estás vendo propostas, ideas, aparte do teu papel como alcaldesa, os axentes culturais da Ribeira Sacra para contribuir á súa dinamización, á millora, a eses patrimonios que nos dice Xosé que existen, pero que mellor non chegan a todo o mundo. Que lles pedirías ao sector do patrimonio? Paloma, ti que estás todos os días co sector turístico, o sector turístico de Ribeira Sacra, que lle pedirías? Xa dixeche algo, gastronomía, ordenación, pero seguro que é o momento. E Xosé, os teus veciños, aproveita, dalles un pouco de caña, que lles pedirías, aparte de que vayan todos os posibles a esa ruta chulísima de Celaguantes. Entonces, pensade, é o momento de pedir. Que pediríades? Unha petición, unha encomenda a cada un ao vosso sector, ou a xente, os colectivos cos que traballades? Sandra. Bueno, eu creo que, bueno, vou a falar desde o meu punto de vista como directora, no, que pois a veces os axentes locais e as institucións locais tamén, pois é falar de patrimonio xa se asusta, non? Eu vexo a veces que a veces chaman e preguntan si unha retoral está afectada por patrimonio, unha casa. Pois sendo así xa non a compro ou xa vou a escapar dela, non? Entonces eu quero que nos vexan como
esa salvaguarda, non, de todo o que estamos conseguindo e agora todo o que vemos nesas rehabilitacións de todo o que se está facendo na Ribeira Sacra, creo que é para darlle ese valor e ese distintivo, non? Polo tanto, que non nos vexan como algo negativo, sino positivo para todo o territorio e que somos axentes para proteger todo eso e que despois alcance o valor que realmente ten, e cando alguén ven diga, vaya, se sorprenda, non? Pois estamos para esa labor e non que nos vexan como algo negativo. Hai que cambiar a culpa foi del cha-cha-cha, algo así. Hai que cambiar cha-cha-cha por patrimonio moitas veces. O mellor temos que darlle a volta a eso, porque volvendo á orixe de todo, unha das ideas forza que ten todo isto detrás é que é posible compatibilizar patrimonio con un paisaxe cultural evolutivo e vivo. Elevamos xa uns aniños coa declaración de paisaxe cultural e penso que, bueno, desto falará Manuel Chain, supoño, despois. Paloma, que lle pedirías ao teu sector? Lista corta. Pois que sigan traballando así, que sigan mellorando, que se esforcen en ofertar calidade, que non caigan en cantos de xerea de cantidade, senón que preserven a esencia do propio, porque é o que ao final se valora, non caer en estandarizacións, que manteñan o sabor dos seus establecementos e a autenticidade, que manteñan a autenticidade tanto da restauración como de todos os servizos, das visitas ás adegas ou dos aloxamentos dende os máis importantes aos máis sinxelos, pero que manteñan a autenticidade. Ok, grazas. Xosé? Sí, eu, digamos, a nivel de comunidade local, de veciñanza, o que sí me gustaría pedir a xente é que participe máis, é dicir, que estáse dando a oportunidade, abríndose esa xanela coas xuntanzas participativas, etcétera, etcétera, nas que todo o mundo pode asistir e opinar, non? Entón, a min, ás veces, sí, é algo que me molesta tamén, escoitar despois cousas nas barras dos bares ou mesmo en redes sociais, cando é, en vez de verter esta opinión, pois ás veces tamén dun xeito un poquinho máis exaltado nestes foros, pois, podes vir a xuntanzas participativas, a administración está establecendo este diálogo e, sí que é algo que me molesta por parte de certos sectores ou individuos ou como que iramos definilos, non? E como petición, eu como estou un pouco de bisagra entre comunidade local e administración, eso é para a veciñanza, e para a administración vou personalizar unha petición que veñades as dúas a esta andaina de Celaguante, precisamente para escenificar esta xuntanza da provincia de Lugo e da provincia de Ourense. Moi ben traído, Xosé. Xosé non perde coma, moi ben. Grazas ás convidadas e convidado por asistir. Creo que pasamos á seguinte mesa. Bos días.